Chega o mal tempo, baixan as temperaturas e soben os termostatos, pero poñer a calefacción non sae gratis. Teño calefacción de gasoil individual, fan falta 1.000 euros cada inverno como mínimo. Estar quente pode sair moi custoso en Galicia. A maioría dos fogares empregan calefacción de gasóleo, un combustible que acadou un prezo abafante coa guerra de Ucraína. O precio subiu moito nos últimos 3 ou 4 anos, incluso houver algunhas facturas que chegaron a 200-220 euros. Aínda que a situación mellorou, o custo de acender os radiadores para non pasar frío segue a ser considerable. Gastar entre 120 euros no inverno ao mes solamente coa calefacción pois é bastante. Ademais, unha cuarta parte dos fogares galegos confía na electricidade para manter a raia aos baixos termómetros. Pero os usuarios de radiadores eléctricos tamén ven como se encarece a factura. Un de cada 6 fogares galegos teñen dificultades para manter as vivendas a unha temperatura adecuada. Os que poden tiran de mecanismos automáticos ou consomen enerxía nas horas máis económicas do día. Como temos tarifa de noite, é pola noite, onde encendemos. Eu teño un mecanismo automático, teño a casa, por exemplo, a 20 grados e cando sube ou baixa a temperatura, ela automáticamente se pon. A cuestión é amañarse para non ter que renunciar a pasar quentes o inverno. Gracias a Dios ainda non nos privamos. Algúns non se privan, pero hoxe estamos aí en Vigo con José, un home que ilustra, non, Fátima? Pois iso que pasa agora mesmo en moitos fogares, mellor botar man dun bo abrigo e pensarse ben que días pomos a calefacción na casa, non, Fátima? Efectivamente, está devolvendo aquí a José na súa casa, co abrigo. Tamén estou eu. Hoxe non é dos días máis que máis frío fai aquí en Vigo, pero bueno, xa está empezando a chegar o frío. E ti revisando facturas porque esperas que non suban aínda máis? Evidentemente, que isto sube dunha maneira que afecta nos queres facer números para compra e todo e... Home, aquí preferimos pasar frío que pasar fame, pero os fillos teñen que comer. E hai veces que os números non salen. Prefires, pois eso, darles de comer como ben dís e poñer o abrigo na casa, non? Efectivamente, claro. O que pasa é que, claro, entre a humedad e o frío que pode chegar a facer nos invernos estes raros que temos, pois mira, 200 euros de facturas por 200 euros? Sí, 200 euros por 4 horas en unha semana, máis ou menos 5 días que prendes a calefacción, 2 horas antes de ir pa cama e unha horiña despois que te metes e tal, eso supone 267 euros. Que chegaches a pagar algunha vez? Chegamos a pagar, sí. Agora diste que pechache o grifo, pechache a villa un pouquiño e xa non prendes tanto. Claro, que non quedou outra porque, bueno, a situación familiar pois pode ir cambiando, mellorando, empeorando e, claro, non queda outra. Hai que andar co jersey na casa. Cando prendes a calefacción ti? Cando aquí o termostato mándanos a 17 grados. Cando aí marca 17 grados, nós entonces xa facemos reunión familiar no salón e hai que encender a calefacción porque fai frío, entonces xa fai frío en casa, xa estás incómodo pola humedade e tal, xa se está incómodo, entonces é unha pena, pero é o que hai. Pois a verdade é que sí, unha pena. Gracias por atendernos, José. Pois agardamos que isto non siga subindo e que fogares como o teu e como a todos os de Galicia pois podamos seguir poñendo calefacción. Graciñas, José. A vos por vir. Pois grazas, Fátima, e grazas, José, pola súa amabilidade, por abrirnos as portas das súas casas, da súa casa e por contarnos algo que lle dicimos aquí, ilustra seguramente o caso de moitas e moitas familias en Galicia. Por certo, pros máis vulnerables, claro, hai un bono, non? Hai axudas da Xunta de Galicia, Bernardo. Así é, Rocío, mirade, para a calefacción está o bono social térmico, que se chama, que é unha axuda destinada a sufragar parte dos custos da calefacción, da auga quente ou tamén da cociña. Está dirixida a fogares con menos recursos económicos e complementa o bono social eléctrico, o que rebaixa o prezo da luz. Para poder acceder a este bono social térmico é necesario ter concedido o bono social eléctrico a 31 de decembro do ano anterior, é dicir, non se solicita directamente. Se tes recoñecido o bono da luz, pasarás automáticamente a ser beneficiario do bono térmico. Así que a clave está en ter o bono eléctrico activo, moi importante. Esta prestación chega cada ano a preto de 100.000 fogares galegos e os importes van dende uns
138 euros ata os 248 para fogares vulnerables e poden acadar entre 222 e 397 euros no caso de fogares vulnerables severos, que se denominan. As zonas máis frías, como Lugo ou Ourense, reciben as contías pois máis elevadas. E moito ollo, que se o beneficiario non actualiza os datos do contrato eléctrico e a conta bancaria que teña asociada a ese contrato non está actualizada, o ingreso pode atrasarse. Interesante, a xente que non saiba que existen estas axudas, pois que tome nota. 11:52 minutos. Claro, o que me pregunto, Carla, se non estamos agora mesmo nunha conxuntura na que haberá moitas persoas que non responden literalmente o perfil, non, de beneficiarios destas axudas e que tampouco están na casa nun bo momento, non? No, evidentemente que no, porque sabemos dende fai tempo xa que os salarios non están acorde co nivel de vida que temos. Unha das cousas que se encarecen de xeito automático chegado o inverno son precisamente as enerxías, non? Por lo tanto, sí é certo que é importantísimo estas axudas, porque xa vemos que chegan a 100.000 persoas, son moitas familias as que se benefician destas axudas, que están nunha situación de vulnerabilidade, pero é que unha persona que ten un salario mínimo, é dicir, de 1.200 euros, tamén está nunha situación de vulnerabilidade para manter calor no seu hogar. Bueno, é que literalmente, Alejandro, nos lo estaba explicando José, non? Este home que nos abría as portas en Vigo, é que se poño a calefacción, non podo mercar ovos no supermercado ou teño que facer menos disto. Falamos destes equilibrios. Claro, é o que falaba Carla, non? O sea, realmente os datos macroeconómicos son estupendos, están unha tasa de paro moi baixa e demais, pero claro, se dentro da xente que ten que é población activa non superan os 1.184 euros ao mes en 14 pagas, que supón o mínimo interprofesional, que pode repartir en 12 pagas, serían uns 1.200 euros brutos ao mes, claro, ti aí descontas o custo da vivenda, que é altísimo, os alimentos que están tamén disparados, sobre todo os básicos, aparte acabou o IVA hiperreducido en algúns alimentos, co cal, ao final te podes asumar que non dá, realmente non dá. E que triste teñen que ser para familias, sobre todo as que teñen nenos, Patricia, pois ver que hai frío na casa, que vai frío, e non poder pôr a calefacción realmente. É que fai uns anos, non sei se vos acordades, que empezamos a acuñar este termo de pobreza enerxética da que nunca tiñamos falado, e agora está máis asentada que nunca. Por qué? Porque eu penso que é unha das derivadas máis graves da crise da vivenda que estamos sufrindo. A xente xa vai ca auga hasta o pescozo para pagarse un alugueiro, xa non lle metas 200 euros de calefacción, porque entonces xa a economía non lles dá para nada, e efectivamente falamos de moitísimos fogares con nenos, con maiores, con persoas vulnerables, con enfermidades, nos que non é soamente a sensación de frío, senón é a humidade, os problemas os que dan estas humidades, ademais nunha comunidade como Galicia na que chove moito, e sí que hai formas de melloralo, pero esas formas costan moitos cartos. Aillar ben unha casa, ter un bo sistema de calefacción, ao final son cartos que as familias non teñen. Ademais, Pablo, que sube a luz e sube o gas tamén, as fontes de enerxía que sempre son, claro, tan vulnerables a factores exóxenos, se falamos do gas, conxuntura internacional, guerras, a luz, pois vimos dun apagón, é dicir, que ao final quen o paga son as familias, non? Sí, susto ou morte, non? É dicir, ou poño a calefacción ou merco, sobre todo produtos básicos, non? Carne, peixe, leite, patacas, os produtos básicos que necesitan nos fogares. Segundo a OCU, só no mes de outubro, nun fogar medio en España, o recibo da electricidade subiu un 7%, pero que tamén efectivamente subiu o gas. É curioso, non? Porque en realidade baixou respecto, por exemplo, ao ano 2023, o precio maiorista do megavatio, pero, sin embargo, sube a factura, porque sube o IBE, sube o imposto especial á electricidade, e se producen estas conxunturas da subida do gas. Efectivamente, o bono social axuda, pero non cubre todo o que ten que cubrir para as persoas, e xa non estamos a falar de estado de benestar, sino de cubrir as necesidades básicas. Un cóctel que é terrible se mezclamos xa, por último, un dato tan abraiante como de que España ten a maior taxa de pobreza infantil de Europa. Mezcle vostede ou misture vostede isto co tema da electricidade e do gas é terrible. Por iso que apuntaba aquí Alejandro, non unha cousa son os grandes datos macroeconómicos e logo, bueno, pois a realidade no día a día das familias.